As socialistas de Galicia defendemos un ensino de calidade, equitativo e igualitario no rural de Ourense. Pese a elo, a Xunta de Galicia está a aplicar un criterio economicista e non invirte nos concellos ourensáns do rural, tanto en persoal como en infraestructuras. Uno dos exemplos estamos diante del. É o Colexio de Luintra, no municipio de Nogueira de Ramuín. Este colexio, este CEIP, presenta múltiples deficiencias que o convirten en non aceitado para o seu uso por alumnos e alumnas. Unha delas é o muro perimetral, que ten en moitas partes defectos importantes, está en moi mal estado, e os rapaces, os nenos e as nenas poden facerse dano, e a seguridade destes nenos e nenas pode estar en entredito. Tamén teñen outros defectos como humidades dentro do colexio, concretamente na aula de informática. O sistema eléctrico é totalmente obsoleto, faltan puntos de luz, pero non só eso, cada 2x3 o cadro de luz salta e podedes ver como son as fiestras e as portas. Son de un material xa de ferro que ten que ser mudado porque non cumpre para nada co aislamento térmico que se precisa nun colexio, tanto para o frío como para o calor. Os baños necesitan unha reforma integral. Por elo, os socialistas e as socialistas de Ourense reclamamos unha reforma integral deste centro e que a maior urxencia se leven a cabo certas reformas que afectan a seguridade dos cativos, dos nenos das nenas que cursan estudios neste centro. E para elo teñen que facelo xa este verán.